A historia da letra X. Si, chámase X e non X, e leva usándose en galego dende hai máis de 2 séculos. E ten sentido. Verás. Verás outra vez non. Na Idade Media, a letra X servía para representar o son X en galego, en portugués e en castelán. Que sucede? Que o galego perdeu a finais da Idade Media hai máis de 5 séculos. O son X que aínda se conserva en portugués. En portugués ten sentido escribir xente, xesuíta e caixa, porque se distingue entre X e X. Pero en galego todo ten o fonema X. Xente, xesuíta e caixa. Esa é a razón pola que os escritores galegos empezaron a empregar maioritariamente a letra X dende finais do século XVIII. Naquela época xa non existía o son X en castelán, que evolucionou cara ao son gente, jesuíta, caja. En castelán o X só quedou para palabras cultas e nunca se pronuncia X. En galego e portugués tamén se usa a letra X en cultismo. Nese caso, en galego pronúnciase como X ou como S. Explícome ou non me explico. Dígocho eu.